Ola, bos días, chicos. Vai o vídeo de chegando á teoría de tectónica de placas. Ben, o estudios que permitido unha formulación da teoría da tectónica de placas son todos estes que vedes aquí, vale? A deriva continental, xa estudiamos, lembrade que hai un vídeo sobre ela, a distribución dos terremotos e dos volcáns e a expansión do fondo oceánico, sí? Para a expansión do fondo oceánico existen todas estas evidencias ou todos estes estudios, de acordo? Ben, a deriva continental xa vos dicen que foi a teoría que precedeu a teoría tectónica de placas, sí? A deriva continental de Wegener falaba do movimento dos continentes, pero lembrade que o gran problema foi que non deu ca causa de ese movimento. Despois está a distribución de terremotos e volcáns. Se pudo observar, se poñíamos puntos en todas as zonas onde se producían volcáns e terremotos, que moitas veces esta distribución era lineal. Neste caso, vedes que existe unha especie de cinturón, que se chama o cinturón do lume, ao redor do Pacífico, que nos dá unha idea de que realmente a distribución dos terremotos e dos volcáns non é o azar, sino que sigue unha determinadas pautas e direccións, sí? Eso o que facía realmente era delimitarnos en moitas ocasións o que son os límites das placas. A expansión do fondo oceánico. Vos decía que a expansión do fondo oceánico foi a base para entender a tectónica de placas e baséase nos seguintes estudios. En primeiro lugar, a estrutura do fondo oceánico, sí? Cando se tiveron a tecnoloxía necesaria para poder estudiar o fondo oceánico, é dicir, principalmente o sonar, se viu que o fondo oceánico desde logo non tiña nada de continuo, de irrelevante, sino que tiña unha serie de relevos moi particulares. Se observaron que existían unhas dorsais, é dicir, unhas estruturas lineais con un rift central por onde saía o magma e se consolidaba. Se observaron que existían unhas fosas tectónicas, é dicir, unhas zonas onde existía unha gran profundidade no fondo oceánico e, bueno, unha serie de illas volcánicas e outro tipo de estruturas. Estas estruturas que se estudiaron no fondo oceánico desde logo fixeron pensar os científicos que algo pasaba nesas tipo de estruturas. Outra proba da expansión do fondo oceánico era a idade do fondo oceánico. Se veía, se se facían análisis das rochas do fondo oceánico, que as rochas que existían cerca das dorsal eran moito máis novas que as rochas que estaban alonsadas da dorsal. Sí? Estas rochas de aquí serían moito máis novas que estas rochas de aquí. Vale? Eso nos fai pensar, ou fixo pensar os científicos da época, que o fondo oceánico se expandía, se formaba a partir da dorsal oceánica, vale? Outras das probas que demostraban a expansión do fondo oceánico é o espesor dos sedimentos, sí? Tamén se observou que o espesor dos sedimentos era moito máis grosso cerca do continente que cerca da dorsal. Eso quería decir que este fondo oceánico dos extremos do océano levaba moito máis tempo aí e por eso se depositara sobre el moito máis sedimentos. De novo, nos afirma que o fondo oceánico se vai formando a partir da dorsal e vaise separando a partir da dorsal e, por tanto, os materiais que están fora da dorsal son máis vellos. Despois hai outra proba que se chama paleomagnetismo. O paleomagnetismo é o estudio do campo magnético da Terra no pasado. Sí? Como sabedes, a Terra ten un campo magnético, sí? Agora mesmo norte-sur, a distribución do norte-sur, pero se sabe que no pasado o campo magnético terrestre se invertiu, é dicir, o que era polo norte pasou a ser o polo sur e o polo sur pasou a polo norte. Non sabemos moi ben, non se saben, os científicos non explican moi ben por que pasa isto, pero desde logo si nos sirve porque ese magnetismo queda grabado nas rochas. É dicir, as rochas expresan o tipo de magnetismo que existía cando se formaron, sí? De forma que podemos ver
que a ambos lados da dorsal se van formando bandas magnéticas, bandas con rochas magnéticas según o magnetismo, a polaridade do magnetismo que existía nese momento. Así, por exemplo, aquí podedes ver que se van producindo bandas. Neste caso, as bandas son simétricas, se van producindo a ambos lados da dorsal, ¿sí? Según o campo magnético. E eso nos dá a entender que o mesmo que decía que as outras probas, é dicir, que o fondo oceánico se forma a partir da dorsal e que a ambos lados se van formando bandas simétricas, é dicir, o fondo oceánico fórmase a partir da dorsal oceánica. E, bueno, outras medidas máis modernas que, desde logo, nos dan clarísimamente a expansión do fondo oceánico é o láser e o GPS. Co láser e co GPS, hoxe en día podemos medir o movimento real dos continentes. Desta forma, o que é o continente Europa e Norteamérica estánse separando unha media de 3 centímetros o ano. Pois ben, a teoría da tectónica de placas fórmase, ¿sí?, a partir, por así decir, a partir de todas estas evidencias. Por unha parte, nace a partir da deriva continental de Wegener, se comproba, se demostra gracias á distribución de volcáns e terremotos e, desde logo, a teoría da expansión oceánica é a que lle dá a base para a súa formación, a súa formulación. Dentro da teoría da expansión do fondo oceánico está aí a estrutura dos fondos oceánicos, esa existencia de dorsales, de fosas oceánicas, a idade dos materiais do fondo oceánico máis novos cada dorsal e máis vellos a medida que nos alonxamos da dorsal cada os continentes, o espesor dos sedimentos, é dicir, máis grosor de sedimentos cada os continentes e menor espesor cada as dorsais, a existencia de láser e GPS moito máis modernos e que nos miden con moitísima precisión eses movimentos dos continentes e o paleomagnetismo. Vale? Con todas estas probas teríamos xa a teoría da tectónica de placas. Moitas gracias e vémonos na clase.